Hoxe imos falar dun tema que moitas veces é tabú, como é a saúde mental, e contamos con Iria Veiga. Ela é médica psiquiatra, exerce no Barbanza e ademais é autora do blog O Outro Lado do Espello. E hoxe vai tratar algo moi importante como é a saúde mental na mocidade. Xa simplemente quero dicir que logo ao remate da charla podedes facer as preguntas que desexedes, as persoas que estades conectadas en liña podedes facelas a través do chat, e as que estades aquí precisades falar a través deste micro, porque senón nas casas non oen o que estamos preguntando na sala, vale? Iría xa ten posto o micro para que entendan perfectamente todo o que se fala nesta sala, pero importante, levantades a man e xa imos pasando yo, vale? Moitas grazas. Grazas, Iria. Ben, moitísimas grazas por estar aquí un venres á noitiña xa. Antes que nada, quería preguntarvos, alguén ten menos de 20 anos nesta sala? Mais de 20? Menos de 20. Non. Mais de 20 creo que... Alguén ten fillos, fillas, familiares menores de 20? Vale. Hoxe, pola mañá, porque eu, como decía a compañeira, traballo no Centro de Saúde de Ribeira, e hoxe pola mañán, unha das miñas primeiras consultas foi unha rapaza de 16 anos que viña por un episodio depresivo. E unha das cousas que me dixo foi que sufrira bullying hai 3 ou 4 anos, cando estaba aínda en ensino primario, e díxome, a xente que tiña que cuidar de min ignoroume. Os meus compañeros agardaban á porta do instituto para pegarme, os profesores sabíano e pasaron de todo. E unha profesora, un día, tive unha crise de ansiedade na aula, e riuse de min diante de todo o mundo e díxome que o estaba inventando, que o facía. Entón, si esta charla pode servir para que a posibilidade de que pase algo así diminúa un 1%, eu dou-me por satisfeita. Entón, eu animo, antes de empezar a charla, a tomar en serio o malestar psíquico dos adolescentes, aínda que non sexa tan extremo como neste caso, e a tomar en serio as súas demandas e as súas queixas, porque moitas veces temos a sensación como de que problema van ter con 16 anos ou con 17 anos, non só teñen os mesmos problemas que temos os adultos, senón que os teñen con moitas menos ferramentas para facerlle fronte. Entón, quería empezar un pouco con esta cita. A xuventude de hoxe é maleducada, despreza a autoridade, non respecta os seus maiores, enreda mentres debería traballar. A xente nova xa non se ergue cando os maiores entran. Levan a contraria aos seus pais, créense máis importantes e máis listos que a ninguén e non respectan os seus mestres. Isto creo que é algo que escoitamos, ou polo menos que eu escoito, tanto nos medios de comunicación como en moitos outros ámbitos e nas conversas moitas veces da rúa, sobre os adolescentes de hoxe. Eu, nos meus tempos, respetaba os meus pais, había outra educación, había outros valores, pero os adolescentes de hoxe son maleducados, non respetan os maiores. Vale. Esta cita é de Sócrates, do ano 470 antes da nosa era. Vale. Entón, dá a impresión, estaba entre esta e unha de Confucio, que é dos 700 antes da nosa era, pero ao final puxen esta por cercanía xeográfica e cultural. Dá a sensación de que cada xeración pensa que a xeración posterior, seguinte, é peor, e ademais que pensa que é peor da mesma maneira. É dicir, que todos os defectos, todos os males que nos achacamos aos nosos adolescentes, Sócrates achacáballo aos adolescentes da súa época. Sócrates, por certo, que era unha persoa que estaba en contra da escritura, como en innovación tecnolóxica, e que ao final foi condenado a suicidarse por abuso de menores. Bueno, vamos a pasar páxina. Vale, as imaxes que acompañan a diapositiva, tanto a primeira como esta, son da serie Euforia, que non sei se a coñecedes, pero que trata un pouco o tema da adolescencia. Trouxenas porque me parece que ilustran moi ben este punto en concreto, que, de alguna maneira, os adolescentes e tamén os adultos que somos responsables deles, mentras son menores, vivimos nunha encrucillada imposible de resolver. Por unha banda, vivimos nunha sociedade que ensalza e idealiza a xuventude, sobre todo a femenina, que ten certa intolerancia a envellecer, envellecer vémolo como algo negativo, que o canon de beleza é o canon dun corpo adolescente, sobre todo dun corpo femenino adolescente, e que identificamos a xuventude como saúde, potencialidade, forza, enerxía, pero que ao mesmo tempo
criminaliza e trata a adolescencia como unha doenza que hai que superar. Non? Ademais, xa a propia palabra adolescencia sona como a enfermidade. Non? Hai esta idea e todos temos estas expresións de está co pavo, a idade do pavo, a idade tonta, está insoportable, non? Como se fora unha etapa vital que canto antes pase, mellor, porque é algo como unha especie como de enfermidade que hai que superar. Non? Ademais, estamos expostos continuamente, e a min pareceme que coa pandemia aínda máis, a contidos negativos con respecto da nosa adolescencia. Non? Con respecto de conductas negativas ou incluso delictivas que levan a cabo os adolescentes. Ademais, sempre se asocia a adolescencia con comportamentos criminais ou cando menos disociais. Non? Na pandemia, parece que os adolescentes eran os que esparexían o virus. Parece que os adultos nos comportábamos todos fantástico, non? E eu tiña unha terraza xusto debaixo da miña casa e a xente que estaba ali sin mascarilla tomando cañas non eran adolescentes. Eran xente de 40 para arriba. Pero, en cambio, só saían as noticias dos botellóns, dos adolescentes que incumplían as normas, das festas. Ademais, moitas veces nos medios de comunicación non só digamos que se visibilizan en maior medida os comportamentos disociais dos adolescentes cando son comportamentos que poden ser negativos, pero que tamén se dan noutras franxas de idade, sino que, ademais, criminalízanse comportamentos normais. Por exemplo, vemos unha visión sempre negativa do uso das redes sociais, determinados hobbies como os videoxogos ou, por exemplo, na miña época de adolescente, os xogos de rol eran tildados como algo negativo e quasi delictivo, cando en realidade non había ningún tipo de problema social con iso. E, ademais, criminalizamos e tachamos como negativa a calquera conducta que consideramos propia da xente nova. Últimamente, xa, para min, o colmo do despropósito foi isto que saiu hai pouco na prensa tamén, de que un rapaz cometera un crime, cometera un asesinato, e se asociou a que xogaba a un determinado videoxogo. Isto non ten o menor respaldo científico, é como se di que ese rapaz que xogaba ese videoxogo, ademais, gustaba a Nutella e ademais facía balonmán. É dicir, o feito de que os adolescentes xoguen os videoxogos fai que os videoxogos sexan automáticamente algo negativo e, ademais, algo que pode ser o antecedente dunha conducta criminal. Eu creo que é moi grave decir isto, sobre todo sin ningún tipo de respaldo científico. Porque podemos asociarlo a calquera outra cousa. Como tiña o pelo loiro, como tiña os ollos azuis, como era do Barça, pois matou os seus pais. Vale, cando falamos de saúde mental, estamos xa hai moitas décadas no paradigma que nos chamamos do biopsicosocial. Todo relacionado co cerebro, coa mente e coa saúde mental bebe e ten influencias destas tres esferas, o biolóxico, o psicolóxico e o social. Hai un pouco de debate ás veces sobre se algo é xenético, se algo é ambiental, se algo ten que ver coa educación ou ten que ver cunha predisposición innata. Para os neurocientíficos, para os psiquiatras, para os psicólogos, isto non ten sentido. Calquera rasgo, calquera conducta que vos podades imaginar ten influencia destes tres factores, do biolóxico, do psicolóxico e do social. O biolóxico ten que ver con cousas que teñen que ver con como se desenvolve o cerebro, con cuestións que vamos a ver agora un pouco máis en profundidade, que son propias da adolescencia e que teñen que ver, sobre todo, co desenvolvemento da cortiza prefrontal, que é a cortiza responsable da planificación, do control de impulsos e da capacidade de prever, e tamén dun fenómeno maravilloso e super interesante a nivel científico que é a poda sináptica, que agora vos vou explicar. A poda sináptica, que pon aí de segundo. E agora vos poñer unha imaxe preciosa e super ilustrativa sobre o que é. Vale? E tamén, que isto sí que nos sona un pouco máis, o cambio hormonal. Vale. O psicolóxico ten máis que ver con procesos internos, mentais, e ten que ver con como na adolescencia empeza a forxarse a nosa identidade individual, coa nosa necesidade de identificación co grupo de pares, con outras persoas da nosa mesma xeración, ambiente, entorno, co momento no que empezamos a ter valores e crenzas propios que poden ser compartidos ou diferentes do noso núcleo familiar, con que empezamos a ter obxectivos vitais, obxectivos de futuro, e o social ten que ver coas expectativas que a sociedade ten sobre nós, coas normas sociais, cos roles de xénero, con se nos consideramos feminino, masculino ou xénero neutro, co nivel socioeconómico tamén e coas vivencias particulares de cada individuo.
a nivel cerebral e a nivel neuropsicolóxico, a adolescencia é unha etapa incrible. É incrible porque se dan estes dos procesos dos que falamos, e un deles é este, a poda sináptica. A poda sináptica é, como ben di o seu nome, unha poda. É dicir, o cerebro do neno ten moitísimas neuronas e, sobre todo, moitísimas conexións entre esas neuronas. Entón, na adolescencia o que se produce é isto que vedes aquí, unha poda. É dicir, o cerebro selecciona cales desas conexións se manteñen e cales desas neuronas se manteñen e cales entran nun proceso que lle chamamos apoptose, que é un proceso de morte programada. Entón, sí, é verdade que na adolescencia, literalmente, perdemos neuronas e perdemos conexións neuronais, pero é como cando podamos unha planta. Perdemos neuronas e perdemos conexións entre as neuronas para que as conexións restantes poidan establecerse dunha forma eficaz e útil. Vale? Entón, neste proceso, non intervén simplemente a predisposición biolóxica de cada un, senón que interveñen todas aquelas experiencias e todo aquel, digamos, background ou toda aquela influencia ambiental que son as que determinan cales destas conexións se manteñen e cales caen. Entón, podemos entender e podemos entender perfectamente que estrés mantido, situacións de violencia, situacións, por exemplo, de consumo de tóxicos, poden alterar este tipo de procesos de poda sináptica. A outra cousa increíble que pasa na adolescencia é o que vos decía antes de que se desenvolve a cortiza prefrontal, vale? Que son estas dúas partes que vedes aquí. Isto, agora estáse dicindo que incluso hasta os 20 e pico de anos está inmaduro, non está completo. Non quere dicir que non funcione, pero digamos que a súa plena funcionalidade establecese xa ben entrada a vintena, vale? Entón, para que vale isto? Pois isto vale basicamente para planificar. Isto é o que nos describe, o sea, o que nos define como seres humanos e como diferentes de outros animais, que é a nosa capacidade de, literalmente, ver o futuro. É dicir, de saber que se eu fago A, B e C, a consecuencia vai ser D, e de planificar unha serie de accións no tempo para conseguir un determinado resultado. Entón, isto, conforme cumplimos anos, vai sendo un proceso cada vez máis complexo e cada vez temos máis capacidade de planificar e de prever as consecuencias dos nosos actos a futuro. Por eso, moitas veces vemos que os adolescentes poden ter conductas que podemos considerar imprudentes, temerarias. Por qué? Porque isto aínda non está plenamente formado. Entón, aos adolescentes moitas veces custalles máis traballo prever as consecuencias dos seus actos. Ou, aínda que as prevean racionalmente, aínda que as prevean con esta outra parte do cerebro, realmente non son moi conscientes de como de probable é que pase eso. Non sei se tivechedes algunha vez experiencia de, por exemplo, montar nunha montaña rusa con 16 anos, con 26 e con 36. Con 16 anos pásalo xenial, con 26 regular e con 36 é horrible. E isto non é porque a experiencia cambie. Creo que alguén máis tivo experiencia. Isto non é porque a experiencia cambie, isto é porque a nosa capacidade para prever consecuencias aversivas, negativas, é moito maior. Entón, con 16 o que nos motiva é a adrenalina e o subidón, e con 36 temos ese mesmo subidón, pero temos tamén todo este lóbulo frontal para pensar nas posibles consecuencias negativas dunha actividade de risco. Eu sempre conto que eu fixen primeiro e segundo de BUP, porque eu ainda son de BUP, en Rianxo, e non sei se coñecedes o sitio, pero hai unha estatua da Virxe na praia, nunha especie como de furna, e os chavales xogábamos a tirarnos desde aí, ao mar. E era unha caída de, pois non sei, igual 10 metros. Entón, cando a marea estaba alta, moi ben, cando estaba baixa, non tan ben. E eu facía iso. E eu non me considero unha persoa particularmente destemida, nin irresponsable, nin nada así. Pero nese momento, a presión social de que todo o mundo facía e ti non ibas quedar atrás, era máis forte que a idea de, como me caía aquí e caía mal, mátome. Non é que eu non o soubera, non é que eu non prevera que iso podía pasar, sino que, simplemente, o meu lóbulo frontal non estaba suficientemente desenvolvido para decirlles, mira, paso de vos e de aí non me tiro. Entón, creo que isto poden axudar moitas veces a entender cousas que nos poden parecer raras ou que nos poden parecer irresponsables, non? De cando alguén toma decisións con 16, 17 anos. Tamén me parece que moitas veces
tendo en conta que este proceso aínda non está completo, pedímoslles a xente moi nova que tome decisións moi importantes para o seu futuro, como, por exemplo, escoller itinerario, escoller carreira. Entón, por unha banda, estamos continuamente dicindo que son irresponsables, que son un desastre, que toman malas decisións, e, por outra banda, agardamos que neste momento das nosas vidas, con este proceso neurobiolóxico, que non é voluntario, que isto pasamos a todos así, que iramos ou non, tomen decisións que van marcar o seu futuro. Entón, por eso decía ao principio que estamos nunha encrucillada imposible de resolver. Vale. Estes dos procesos, especialmente a poda sináptica, teñen que ver co inicio de moitas enfermedades mentais que aparecen na adolescencia e ao principio de idade adulta, como, por exemplo, a esquizofrenia e outros trastornos psicóticos ou trastorno bipolar e outros trastornos da personalidade. Pensamos que un dos procesos que poden estar implicados no inicio deste tipo de doenzas, que estamos falando xa de doenzas mentais graves, posiblemente sexa unha poda sináptica que non se establece de xeito correcto, que se establece de xeito defectuoso, no sentido de que o cerebro, en lugar de eliminar aquelas conexións que non son útiles, elimina conexións que sí o son e se cadra deixas intactas outras que son aberrantes. Entón, aparte de outros moitos procesos, pensamos que seguramente a poda sináptica sexa un dos procesos implicados na xénese destas enfermidades. Outra cosa que nos preocupa moito, e que nos preocupa moito, sobre todo últimamente, dende a pandemia, é o tema do suicidio. Sabedes que en Galiza hai prácticamente un suicidio por día. Todos os días suicida alguén. Pero, ademais, a partir da pandemia, isto está medrando nas franxas de idade entre os 15 e os 29 anos. Disto non se fala, é un tema que é moi tabú, pero o suicidio xa é a segunda causa de morte neste grupo de idade e a primeira en varóns, moi por riba dos accidentes de tráfico. A primeira causa de morte en xeral neste grupo de idade é o cancro, porque, evidentemente, neste grupo de idade tampouco hai enfermidades que maten a moita xente, a xente non morre de enfermidades cardiovasculares nin respiratorias, pero a segunda causa de morte xa é o suicidio. En homes, nesta franxa de idade, a primeira causa de morte. Como decíamos, ningunha doenza psiquiátrica, ningunha cuestión que teña que ver co mental, co cerebral, é simplemente biolóxica ou simplemente social ou simplemente psicolóxica. Sempre hai factores das tres esferas. Vale? Entón, nos factores de risco xerais para cometer unha tentativa de suicidio ou para suicidarse, para morrer por suicidio, os factores de risco son o xénero masculino, estar desempregado, o consumo de sustancias, ter un escaso apoio social, persoas que viven soas, que non teñen familia, ter unha enfermidade mental, sobre todo non tratada, as tentativas previas de suicidio e o acceso a medios. Isto é moi importante. É dicir, o feito de que alguén teña acceso, por exemplo, a unha arma de fogo ou, por exemplo, a un pesticida moi tóxico, aumenta o risco de suicidio. Eu sempre poño o mesmo exemplo, que parece absurdo, pero na ponte de San Francisco, no famoso Golden Gate, había moitísimos suicidios. A xente iba ali a tirarse. O medio que se puxo para impedir os suicidios foi poñer un valado que chegaba máis ou menos por aquí. Claro, evidentemente, eso non impedía que se eu me quería tirar, puidera saltar o valado e tirarme. Pero era simplemente unha barreira psicolóxica para que ti tiveras que, digamos, dar outro paso máis, non? E che costara un pouco máis pensalo, por decirlo de alguma maneira. Non? O sea, o feito de ter que pasar ao outro lado do valado e desde aí tirarse, por algún extraño motivo, porque as persoas somos así, disuadía a moita xente de cometer suicidio. Entón, por iso é importante que nas sociedades como a nosa, na que o acceso a armas de fogo non é tan frecuente como en Estados Unidos, os suicidios por arma de fogo son raros. Especificamente na adolescencia, porque estes factores de risco son xerais para todos os individuos, pero especificamente na adolescencia hai outros factores que tamén convén ter en conta, como, por exemplo, e sobre todo, trastornos na infancia, por exemplo, nenos que empezan xa en idades moi precoces con algún tipo de trastorno de conducta, trastorno oposicionista desafiante, este tipo de cousas que son propias da idade infantil. E, sobre todo, dentro do que é prevenible e que se pode evitar, o abuso sexual ou a negligencia grave ou maltrato na infancia. Vale? Isto é unha das principais causas evitables de suicidio. Un dos principais factores evitables.
non falamos de causas porque establecer unha causalidade tamén é moi complicado, porque vedes que son moitas cousas que interactúan, pero sí un dos principais factores evitables. Por iso a min tamén, cando a xente banaliza moitas veces o maltrato físico, non? A min entrame un pouco de arrepío, porque isto de un cachete a tempo, unha bofetada a tempo, a ver, evidentemente, ninguén vai ter un trastorno mental por unha bofetada, pero o problema é que os proxenitores que educan a bofetadas, é raro que dean unha bofetada, non? E moitas veces iso, o que se esconde detrás, o que agacha detrás, é un maltrato continuado, non? E iso sí que é un risco alto tanto de desenvolver enfermidades mentais na idade adulta como de cometer suicidio. Outra causa, se cadra non tan evitable, é a exposición ao suicidio, é dicir, que alguén no entorno familiar se suicide ou intente suicidarse. E moitas veces lles digo aos meus pacientes que teñen ideación suicida que é a peor herdanza que se lle pode deixar a un fillo, porque un fillo con un pai suicidado casi duplica o seu risco de suicidarse. Non? Entón, isto que che den moitas veces as persoas de bueno, pero eu así quítome do medio e xa non lle dou máis problemas. Non, iso non é. Non só non é certo, senón que a herdanza psíquica, psicolóxica que queda neses fillos é que casi duplica a súa posibilidade de suicidarse na idade adulta. Outra cosa que tamén é un factor evitable son os conflictos coa familia ou no grupo de pares, non? O sea, moita conflictividade familiar, situacións, por exemplo, de bullying, de discriminación no colexio, como sabedes, porque isto sí que está moitas veces nos medios de comunicación, favorecen ou facilitan conductas suicidas. Despois, hai aí dous puntos que eu creo que poderían ser o mesmo, que é branco de discriminación e identidade ou orientación diferente da cis heterosexual, non? Evidentemente son a mesma, é dicir, o feito de ter unha identidade ou orientación diferente da cis heterosexual, de por sí, non é un factor favorecedor do suicidio. É un factor favorecedor porque as persoas cunha identidade non cis heterosexual son, con máis frecuencia, branco de discriminación. Unha situación de discriminación social favorece as tentativas suicidas e o suicidio consumado. E tamén outro dato é, por exemplo, ser adoptado. Unha vez máis, non polo feito en sí de adopción, por suposto, sino porque moitas veces os nenos adoptados teñen experiencias de moi alto estrés e moi aversivas antes da adopción. Entón, iso explica por que os nenos adoptados moitas veces teñen un maior risco de conducta suicida. Non pola propia adopción, que sería un factor protector, non por que ese neno chega a situación de adopción, que pasa antes desa adopción. Vale, repetimos continuamente, e repítese moitas veces nos medios de comunicación, diferentes ideas que son erróneas sobre o suicidio, non? Entón, eu leo vos as frases e decidesme se vos sona, vale? Porque eu creo que isto escoitamos todos algunha vez. Para empezar, que só se suicidan os adultos, non? Que os nenos, como non teñen problemas e non teñen cerebro, polo que parece, pois non poden deprimirse e non se poden suicidar, non? Parece que a conducta suicida é algo propio da idade adulta. Despois, frases lapidarias que a mí me dixeron como 5 millóns de veces e que seguen sendo falsas, non? Quen o tenta non se suicida. Quen se quere suicidar, suicídase. As tentativas de suicidio son chamadas de atención. Quen quere suicidarse faino e non o di, non fala do suicidio. Isto escoitese algunha vez? Que os suicidas, quen quere suicidarse de verdade non fala sobre o suicidio. Non? Que falar sobre o suicidio, dicir a palabra suicidio, informar sobre o suicidio, aumenta as cifras de suicidio. Non? Moitas veces os xornalistas ás veces contactan comigo, chámame para informar sobre o suicidio e aínda queda esta idea de que falar sobre o suicidio aumenta as cifras de suicidio. Esta idea a min fai moita gracia porque esta é unha idea que parte da novela Werther de Goethe, que non sei se a coñecedes, no que o protagonista se suicida. Entón, hai o mito de que a partir desa novela, como o protagonista suicida, desatouse unha onda de suicidios, unha epidemia de suicidios por Europa. Claro, probablemente a novela non tivera nada que ver, non? Quen comete suicidio non é porque lera unha novela, non é porque vira unha noticia, non é porque un médico lle preguntara se tiña ideas sobre suicidarse, non? Moitas veces os residentes ou médicos de outras especialidades teñen medo a preguntar porque pensan que dicir a palabra suicidio, isto é un pouco pensamento máxico, non? Se digo suicidio, é como que induzo o suicidio, non? E eu sempre lles digo, a ver, podes preguntar tranquilamente. Se a persoa non ten ideas suicidas, vaiche dicir, non, nunca o pensei. Non che vai dicir, pois mira, non o pensara, pero me viene bien, ahora, non. Claro, ninguén se suicida porque alguén lle pregunte se ten ideas suicidas, non?
E despois tamén cuestións morais sobre o suicidio, non? Sobre se suicidarse é de cobardes, porque digamos que nos bajamos aquí, non? E deixamos todo o resto da xente tirada, ou é de valentes, non? Porque hai que ter moito valor para suicidarse, non? O suicidio non vai de cuestións morais, non? O suicidio vai de sofrimento psíquico e ás veces de enfermidade mental, non? Pero non ten unha connotación moral, non? Moitas veces incluso se fala de cometer suicidio como se fose un delito ou un crime, non? E en realidade a expresión correcta sería morrer por suicidio, porque quen morre por suicidio morre dunha enfermidade mental. Morre de forma autoinfrinxida, pero o que ocasiona esa morte autoinfrinxida é unha doenza mental, ou polo menos un sufrimento mental extremo. Cales son as realidades sobre o suicidio? Sí que é verdade que o suicidio é máis frecuente en persoas de idade media ou na terceira idade, pero tamén acontece en xente nova. Acontece incluso en xente de idade pediátrica. Hai nenos de 12 anos que se suicidan. En realidade, o factor diferencial non é tanto a idade como o xénero. Os homes suicídanse 3 veces máis que as mulleres. Podemos discutir sobre por qué. Probablemente, como todo no mental, hai factores biolóxicos, psicolóxicos e sociais. Os factores biolóxicos posiblemente teñan que ver con que as hormonas masculinas como a testosterona son responsables dunha maior impulsividade. Esa maior impulsividade fai que os homes pasen con máis facilidade o acto que as mulleres, que igual temos unha impulsividade menor. Os factores de tipo psicolóxico moitas veces teñen que ver con ideas erróneas sobre a masculinidade, con que os homes teñen que proveer, con que os homes teñen que ser fortes, con que os homes non se poden queixar, con que os homes non poden estar tristes ou deprimidos. E os factores de tipo social moitas veces teñen que ver tamén coas ideas sociais sobre a masculinidade. Por exemplo, é moi frecuente que os homes desempregados se suiciden. Por qué? Porque o traballo moitas veces é o que marca o estatus de masculinidade. É dicir, os homes son homes en tanto traballan, gañan e manteñan a súa familia. Para as mulleres pode ser dramático non traballar, pero digamos que o noso núcleo de personalidade, a nosa identidade, non está tan indisolublemente unida ao feito laboral. Podemos identificarnos con outras esferas da nosa vida. O tema este de que quen o intenta é porque non se quere matar de verdade, eso é profundamente erróneo. En realidade, as tentativas autolíticas, é dicir, o feito de intentalo, é o que máis predice suicidio consumado. É dicir, se unha persona, canto máis o intenta, máis fácil é que ao final acabe facendo. Isto, por exemplo, o tema de que as tentativas son en realidade chamadas de atención e que quen o intenta é porque non se quere matar, non sei que, eu non é só que escoito na rúa, é que escoito entre os meus propios compañeiros, é dicir, médicos de outras especialidades que che consultan este tipo de cousas, dinche o de chamada de atención, ou dinche o de, pero esta non se quería matar, que como, bueno, eso dilo ti, sabes? Non son chamadas de atención. Unha tentativa autolítica é un xeito de expresar un malestar. Incluso cando non hai unha confianza clara de que esa tentativa vai acabar na morte, efectivamente, é un xeito de expresar o malestar. E hai que atendelo. O tema este de que quen quere suicidarse non o di, tamén é unha mentira como unha catedral, porque realmente o 80% das persoas que cometen suicidio, ou que, mellor dito, morren por suicidio, previamente o comentaron con alguén, co seu médico de cabeceira, co seu psiquiatra, coa súa familia. Entón, isto que nos ten que valer é para non descartar, non desbotar, non facer a menos as verbalizacións de tipo suicida que podemos escutar no noso entorno. Falar, preguntar, informar sobre o suicidio, evidentemente non induce ao suicidio. O que pode incrementar as cifras de suicidio é dar datos morbosos e pouco axeitados sobre como se suicida a xente, que métodos se emprega, si intentar, de alguna maneira, darlle un aire romántico ou positivo ao feito de suicidarse, Romeo e Julieta, todos estes rollos, eso sí que pode empeorar as cifras de suicidio, pero o feito de informar con información veraz e científica sobre o suicidio non induce suicidio. E por último, como decía antes, o suicidio non é un problema moral, non está ben ou mal suicidarse. Suicidarse é o síntoma dunha enfermidade mental. Vale. E despois hai outra cuestión que tamén nos preocupa moito os psiquiatras últimamente, porque estamos vendo moitísimo, que é a cuestión das autolesións non suicidas. Vale. Que moitas veces se confunde con tentativas autolíticas, pero que non ten nada que ver. Non sei se algunha vez bichedes, seguro que en algún medio de comunicación o bichedes, porque está tamén bastante na palestra,
este tipo de personas que se fan como cortes ou arañazos ou queimaduras, vale? Que evidentemente non revisten unha intencionalidade de acabar coa propia vida, porque, en xeral, son moi superficiais e son en zonas do corpo non letais, non? Sobre todo cando son cortes, por eso puxen a coitela, moitas veces son nesta parte do brazo ou nas pernas, que evidentemente non vai producir unha perda de sangue suficiente para quitarse a vida. Non? As autolesións non suicidas son moitas veces unha resposta ao estrés, son unha maneira de controlar o sufrimento psíquico, porque moitas veces un estímulo intenso físico ou incluso doloroso fai que desviemos a atención do sufrimento psíquico, e os psiquiatras preocupanos moito, pero preocupanos polo que ten detrás, por como de mal ten que estar esa persoa para facer iso, non porque indique risco suicida. Entón, moitas veces chegan pais moi alarmados, porque además, claro, son conductas moi aparatosas, pero a nos preocupanos moito, pero non nos preocupa polo mesmo que lles preocupa aos pais. Non nos preocupa que unha autolesión acabe sendo unha lesión suicida. Preocúpanos que está pasando aí para que esa persoa estea facendo iso. Vale, outro tema que tamén está moi na palestra con respecto da adolescencia é o tema da utilización das redes sociais. Vale? Eu sempre digo das redes sociais que é como se as redes sociais son boas ou malas, que ademais que é unha cousa que moitas veces a prensa tamén pregunta. Non? As redes sociais son boas ou malas? O uso que facemos das redes, non? Perdón un segundiño. E eu sempre digo o mesmo, sempre digo un martelo é bo ou malo, un coitelo de cociña é bo ou malo, porque con un coitelo de cociña ou con un martelo podes matar a alguén, pero tamén podes clavar un cravo e facer unha comida. Entón, preguntarse se unha ferramenta é boa ou mala, para mí non ten moito sentido. Boa ou mala será, en todo caso, o uso que lle deamos. É como os videoxogos son bons ou malos. Pois as películas son boas ou malas. Pois dependerá de se é axeitada para esa idade, se o uso que se está dando é bo, non? Pois coas redes sociais un pouco o mesmo. As redes sociais durante a pandemia foron moi útiles para moita xente e paliaron en grande medida o illamento de moita xente e nese sentido tiveron efectos positivos e despois pois, hai outras situacións como por exemplo o tema do ciberbullying, no? do acoso cibernético nas que se lle pode dar un uso negativo. Pero as ferramentas, as cámaras de vídeo, os computadores, os proxectores, as pantallas non son nin boas nin malas, son ferramentas. Factores negativos das redes sociais. Que, por exemplo, para determinadas patoloxías, como por exemplo a anorexia e a bulimia, as redes sociais están funcionando, xa funcionaban hai 10, 15 anos, non é unha cousa nova, xa cando había blogs e non había Facebook nin Instagram, pasaba isto, como, de alguna maneira, difusores de conductas nocivas en torno á alimentación. Non? Moitas veces as redes son empregadas por persoas que padecen este tipo de trastornos para facer apoloxía do seu trastorno, non? Para pasarse trucos para non comer, para difundir fotos de delgadez extrema. Non? Ás veces tamén, sin ser persoas con un trastorno da conducta alimentaria diagnosticado, vemos en redes contidos que son pro-anorexia, simplemente porque vemos delgadez extrema ou dietas pouco saudables. Non? Se cadra a persoa non padece anorexia, ou sí, e non o sabe, e se cadra non intenta proporcionar un contido pro-anorexia claramente, non? Pero pode ser negativo. Non? Tamén, por exemplo, o feito de que cando se hai alguén con un corpo non normativo haxa comentarios negativos en torno a iso, non? Tamén pode ser unha mensaxe pro-anorexia. Non? Estes dous que creo son exemplos de utilización negativa das redes sociais. Non? Exemplos de emprego positivo das redes sociais. Da saúde mental non se fala. Da saúde mental ninguén fala. As xeracións anteriores non falábamos de saúde mental. Os adolescentes están empezando a falar agora de saúde mental. Están empezando a falar de saúde mental en primeira persoa, a facer divulgación de saúde mental moi correcta e, sorprendentemente, moi acertada, e é algo que ninguén lles está dando. É algo que se están montando eles sós porque os adultos non estamos axudando aí. Entón, por exemplo, trastornos como o autismo están empezando a ter grande presencia en redes sociais e está empezando a pasar que persoas que padecen autismo fan unha divulgación do que é ser autista, de como vive unha persoa con autismo a través das redes sociais, que ningún profesional está facendo. Ou que, polo menos, ningún profesional fixo hasta agora.
están saindo cousas superinteresantes, como, por exemplo, o tema do autismo nas mulleres. Ata non hai tanto, pensábase que o autismo afectaba a unha de cada 10 mulleres. Agora xa estamos falando, perdón, a unha cada 10 mulleres non, a unha muller por cada 10 homes. Agora xa estamos falando de unha muller por cada 3 homes. Por qué? Porque agora hai máis mulleres autistas? Non, porque as mulleres autistas tiñan uns síntomas diferentes dos varóns e non se diagnosticaban. E agora hai moitas rapazas con autismo que non teñen as características que nos imaginamos nunha persoa autista, que están utilizando as redes sociais para facer divulgación sobre a súa condición e para normalizar a súa condición. Estáse facendo divulgación sobre, por exemplo, sobre o TDAH. No, estas son as siglas en inglés, o trastorno por déficit de atención. Están facendo persoas con TDAH que contan a súa experiencia en primeira persoa, pero tamén, neste caso, psicólogos e psiquiatras están utilizando as redes sociais para facer divulgación, para divulgar información científica que os medios tradicionais de comunicación, pois, obviamente, non están facendo. Os medios de comunicación convencionais, a televisión, a radio, a prensa, non está asumindo a súa labor informativa nestes eidos. E teño que decir que cando fai, casi era mellor que se veran calados. En contra das mensaxes pro anorexia, tamén hai divulgadores facendo divulgación e facendo mensaxes pro diversidade corporal. Esta rapaza, a min, tedes que buscala porque é divertidísima, gente gorda facendo cosas, que fala sobre como calquera persoa que faga calquera cousa que faga unha persoa con sobrepeso é susceptible de crítica. Se eu saio nas miñas redes sociais en bikini con sobrepeso, estou facendo apoloxía de obesidade. Se saio no meu Instagram con sobrepeso facendo unha foto dun plato, é porque son unha gorda e non fago máis que comer. Se saio ca miña parella é porque, claro, quen te va a querer a ti estando gorda? Isto pasa. E isto son mensaxes negativos sobre a diversidade corporal. Pero tamén hai xente transmitindo mensaxes moi positivos sobre a diversidade corporal. Eu fui un adolescente nos 90. Non sei se lembrades o que pasaba nos 90 con este tema. Porque o modelo de beleza nos 90 era Kate Moss. E non tiñamos redes sociais. E non había ninguén que nos dixera «Ei, non pasa nada, todos os corpos son positivos» ou «Todos os corpos son válidos». O único que había era medios de comunicación de masas bombardeando cunha idea de delgadez extrema. Ao modelo de beleza de Kate Moss chamouse no seu momento o heroin chic, porque imitaba, digamos, a delgadez extrema da xente adicta a heroína. Entón, evidentemente, o contido mediático, digamos, nos anos 90, sen redes sociais, distaba moito de ser positivo. Quería traervos tamén este estudo que fixo esta rapaza que se chama Ana Freire. Eu, aparte do que dixo antes a compañera, que teño un blog que se chama Outro lado do espello, bueno, os blogs é como xa paleolítico a estas alturas, non? Tamén teño un canle de Twitch de divulgación científica que se chama Balea Vermella, vale? No que traemos a xente moi top de investigación en Galiza ou galegos que investigan fora, que están facendo cosas alucinantes e que moitas veces non se sabe, non? E unha delas foi Ana Freire. E Ana Freire é unha rapaza que ten un proxecto, ela é informática, para detectar suicidio, detectar ideación suicida nos contidos de redes sociais. É dicir, escaneando palabras clave e determinados contidos en perfis de Instagram, de Facebook, de Twitter, detectar cales desas persoas que escriben en redes poden ter alto risco suicida. Entón, a min isto pareceme alucinante, o sea, pareceme flipante que haxa un algoritmo que poida detectar pensamentos suicidas simplemente polo que escribimos en Twitter, porque además en Twitter a mí me parece que todo o mundo suicida, porque é un nivel de negatividade aí que non é normal, pero non, parece ser que non, parece ser que hai xente que máis suicida que a outra. Isto, por exemplo, tamén me parece unha utilización positiva, non tanto das redes como tal, sino do contido que nos marquemos ás redes, non? Que pasa unha pandemia? Bueno, que fixemos pan, non? Os que atopamos levadura, porque eu non atopei levadura. Eu fixen isto na pandemia, non? Eu seguín traballando porque son médica, pero bebi moito té, cociñei, lin cómics, comprei mascarillas chulas, non? Pero claro,
eu son unha persoa adulta que está na súa casa, que ten toda a casa para min, que, bueno, teño un estado máis ou menos confortable, non? Pero que facían os nosos adolescentes durante a pandemia? Para empezar, eu creo que temos que ter en conta, e isto seguro que nos lembramos todos, de que o tempo pasa diferente. É dicir, un ano entre os 39 e os 40 anos, como foi o meu caso, non pasa ao mesmo ritmo que un ano entre os 15 e os 16 anos. Lembrades os veráns de cando tiñades 15 e 16 anos? Que non acababan nunca. Pois iso é o que lles está pasando, o que lles pasou aos nosos adolescentes durante a pandemia. Que o que para nós foi un ano e medio, para eles foi unha auténtica eternidade. E ademais, tiñan a sobrecarga académica, porque moitas veces seguían, ou en casi todos os casos, seguían traballando online, estudando online, pero sin a parte positiva, que era a interacción social. Non? É dicir, eu teño que seguir estudando, teño que seguir rendindo, pero non vexo os meus amigos, non teño recreos, non estudo de bromas, non podo sair á rúa. Non? E ademais, todo isto pasa cando, por todos estes procesos biolóxicos que vimos antes, o máis importante para un adolescente é, nese momento, estar consciente da súa idade. É a identificación co grupo de pares. E isto non é algo porque os adolescentes se sean así de rabudos e de repente non queren aos seus pais e só lles importa aos seus amigos. Eso é así porque o cerebro funciona así. Eso é así porque os adolescentes necesitan ter ese contacto e buscar a súa propia identidade no contacto con outros adolescentes. E, ademais, é o inicio das relacións significativas que vamos ter de adultos, das amizades que van ser significativas, do inicio das primeiras relacións afectivo-sexuais, da definición da propia identidade, da busca da intimidade tamén, non? Isto de que moitas veces se meten na habitación e están mogollón de horas ali sós. Claro, todo isto veu moi truncado pola pandemia. Entón, un ano entre os 16 e os 17 anos ou entre os 15 e os 16, a nivel neurobiolóxico, os procesos que se están desenvolvendo aí non son en absoluto comparables ao que nos pasou aos adultos. O sea, eu son basicamente a mesma persoa que cando empezou a pandemia, pero un adolescente é unha persona completamente diferente da que era 2020. Entón, eu creo que moitas veces isto tamén minusvalorouse, non? E agora nos estamos encontrando con unha auténtica epidemia de problemas de saúde mental en adolescentes que posiblemente non teñan a súa causa na pandemia, pero sí que se viron en grande medida agravados pola pandemia. E vironse agravado, basicamente, porque como sociedade, non falo de ninguén en concreto, pasamos deles. É dicir, o único que nos interesaba era que seguiran estudiando. E ninguén se preocupou de canto sofrimento psíquico había aí, canto illamento había aí, e cando empezaron a caer as restriccións e empezaron a sair, o primeiro que fixemos foi sinalar co dedo. Ninguén se preocupou da saúde mental dos nosos adolescentes. E agora que? Porque estamos pintando así un escenario como moi negro, non? E a mí tampouco me gustaría acabar aí no pozo, non? A mí sempre me gusta acabar en alto para pensar que polo menos algo podemos facer, vale? Agora o que temos é un aumento dos problemas de ansiedade, vale? O que vos decía é que temos unha auténtica pandemia, agora sí, de problemas de saúde mental na adolescencia. E ademais temos unha auténtica pandemia cun sistema de saúde saturado, que xa estaba saturado antes en canto á saúde mental, pero que agora simplemente non damos abasto. E partimos, ademais, dunha situación na que os sistemas de saúde mental infanto-xuvenil, que atenden hasta os 16 anos, nunca estiveron no noso medio completamente desenvolvidos. É dicir, xa non tiñamos unha rede completamente desenvolvida para antes da pandemia, entón xa non estábamos dando abasto antes da pandemia, agora, como comprenderedes, pois moitísimo menos. Ademais, eu creo que os adolescentes teñen esta sensación, que tamén se falaba nos 70, non? Esta sensación de no future, non? O sea, nós tiñamos a idea de, se estudio e fago as cousas ben, podo ter un futuro bo, non? Podo ter unha alternativa. Creo que os nosos adolescentes, en grande medida, xa non están tendo esa sensación. A sensación que están tendo é de incerteza e de que non depende moito deles o que vai a pasar, non? De que poden facelo moi ben, pero eso non garantiza que vayan vivir sequera tan ben como os seus pais, non? E isto estáse repetindo tamén nos medios de comunicación, non? Escoitamos constantemente que esta xeración vai vivir peor que a xeración dos seus pais, non? E iso é algo como que é así, non? Que non se pode modificar, que iso xa vai ser así. Ademais, estamos asistindo a unha elevadísima exigencia académica, carreiras que na miña época, na nosa época, entrabas coa selectividade aprobada, agora de repente piden unhas notas completamente estratosféricas, non? Pero con un alto desemprego e unha alta precariedade laboral.
Entón, claro, a situación non moi halagüeña, non? Estude o que estude, aínda que xa o mellor da miña promoción, pode ser que non entre no que queira, e aínda entrando, é moi posible que non atope emprego, ou que atope un emprego moi precario. E isto é verdade, é dicir, isto non é unha idea que se montan eles, isto é a realidade. E, ademais, todo este conxunto de cousas está contribuindo a que os nosos adolescentes teñan agora mesmo unha imaxe persoal deles mesmos e da xeración a que pertencen moi devaluada. É dicir, estamos continuamente dicindolles que son caprichosos, que son blanditos, que son a xeración de cristal, que son os choromicas, que non teñen de que queixarse e están continuamente queixándose, de que te vas a quejar tú, que problemas vas a tener tú. Non? Entón, é moi difícil que unha persoa con estas mensaxes, con estes inputs, se atreva a decir que ten un problema de saúde mental, porque posiblemente o que espera é o que lle pasou a miña paciente de hoxe pola mañán. Que alguén lle diga, estás inventando eso que che pasa, non che pasa nada, eso da ansiedade é unha tontería. Esta mensaxe que lle deron a esta rapaza, que para min é devastadora, eu xa non é a primeira vez que o escoito. O sea, a min teñenme chamado a institutos a decirme que lle pasa a esta rapaza, que é paciente miña? E eu dicir, pois ten un trastorno de ansiedade. E decirme, no, es que nosotros creemos que se lo hace. Así, Entón, esta imaxe e esta mensaxe é a que están recibindo os nosos adolescentes. Que podemos facer con todo isto? No? Para empezar, eu creo que hai que recordar sempre que os problemas colectivos resolvense de xeito colectivo. É dicir, estas mensaxes de se queres podes ou de se estás mal é porque non te esforzas o suficiente, moitas veces fan máis dano que ben. É dicir, estamos ante un problema social, colectivo. As solucións non van ser individuais. O sea, a solución non vai ser que o meu fillo faga non sei que. Vale? Isto temos que velo como un problema que temos como sociedade, non como un problema dunha persoa concreta. Porque moitas veces o que facemos con eso é culpabilizar. Non? Este rapaz, esta rapaza que ten agora 17 anos, 18 anos, non ten culpa de vivir unha pandemia, de vivir unha crise económica. Non? Entón, non é un problema propio, individual, non? É un problema social. Entón, moitas veces axuda non pensar tanto no concreto e intentar ver a situación xeral. Non? Ao meu fillo pasalle isto ou isto é algo que está pasando en xeral, que está pasando a moita xente. Non? Eu non digo que mal de moitos con solo de tontos, de parvos, pero sí que creo que nos axuda un pouco a centrar o problema. Creo que tamén é conveniente fuxir dos lugares comuns, porque moitas veces desacreditamos o malestar psíquico que nos expresan os adolescentes con estes rollos de es que está con el pavo. Non? Pois haberá adolescentes que, evidentemente, o cambio hormonal, o cambio vital, mogollón de cousas, fan que teñan unha actitude pois menos agradable, non? Pero ás veces a irritabilidade, o illamento, o que están escondendo detrás é un malestar. Non digo necesariamente unha enfermidade, pero si como mínimo un malestar. Entón, se nos tomamos en serio a unha persona adulta que nos di que está mal, por que non nos tomamos en serio a un neno ou a un adolescente que nos di que está mal, cando é unha persoa con menos recursos e máis desprotegida que un adulto? Por outra banda, isto para mí é moi importante, non? Facernos conscientes de que os adolescentes teñen exactamente os mesmos problemas que os adultos, porque un adolescente que vive, por exemplo, nunha familia con pobreza ou en risco de exclusión, ten exactamente o mesmo problema que os adultos da súa familia. Ese problema tamén vai con el ou con ela, pero ademais ten moitísimas menos capacidades para resolver ese problema, tanto dende o punto de vista social como dende o punto de vista individual. Dende o punto de vista individual, polo que decíamos antes, das capacidades psíquicas que aínda non están, digamos, a pleno rendemento, pero tamén porque un adolescente non decide nada da súa vida. Absolutamente nada. Non decide onde vive, non decide o que come, non decide a que vota, non decide como resolve os seus problemas. Está 100% atado ás decisións dos pais, que poden ser, por desgraza, boas ou malas. Entón, moitas veces minusvaloramos ese sofrimento e non estamos vendo que esa persoa ten os mesmos problemas que unha persoa adulta, pero moita menos capacidade para resolvelos. E, sobre todo, evitar ese tipo de comparacións nas que moitas veces caemos, no? De eu a túa idade, eu cando era como a ti, no sé, lo que sea, non sei que. No? Sí, claro, pues posiblemente. No? Posiblemente a xente de aquí que con 12 anos xa traballaba e que con 20, non sei que. Claro. Pero é moi perigoso intentar facer unha comparación entre 2022 e unha situación de 40 anos, porque nin a sociedade era a mesma, nin nós éramos os mesmos, nin nós somos tampouco o exemplo da nosa xeración. Porque eu podo decir, pois eu cando tiña 16 anos, pois era super estudiosa e non consumía drogas e non salía polas noites. Claro, eu. Pero nos 90, en Ferrol,
como comprenderedes, isto non era a tónica xeral. Entón, eu non me podo tampouco, digamos que, erixir en adalid de como eran as cousas cando eu tiña 16 anos. Era eu con 16 anos, pero nos meus compañeros había de todo. Había o que era estudoso e responsable e tal, e o que salía de todas as noticias se metía de todo. Probablemente máis que agora, porque, bueno, as estadísticas están aí, non? Entón, isto tamén, para min, é perigoso, non? O de eu cando era como a ti, non sei que. Porque nin eu son ti, nin o mundo cando eu era como a ti é como agora. Este tipo de mensaxes moitas veces desincentivan a comunicación, non? Si descartamos todo con estás na idea do pavo ou que problema vas ter ti, eu cando era como a ti, non sei que, o que estamos facendo é romper a confianza e romper a comunicación. Entón, creo que o primeiro paso ten que ser precisamente fomentar estrategias de comunicación, non? E estrategias de comunicación moitas veces pasan por interesarse, preguntar e tratar de non emitir xuizos de valor. Claro, isto cando son os nosos fillos é complicado, porque evidentemente vai haber cousas que nos conten que posiblemente nos alarmen ou posiblemente non esteamos de acordo, non? Pero hai que intentar escoitar sin xulgar, polo menos ao principio, polo menos de entrada, non? Porque se emitimos continuamente xuizos negativos sobre todo o que fan, eso que escoitas non é música, estás todo o día coa maquinita, las redes sociales te chupan el cerebro, non estudias, non? Os teus amigos non sei que, é moi difícil que ninguén se anime a contarnos un problema. Non tomar, ademais, o malestar como un ataque persoal, non? Moitas veces os pais de adolescentes, sobre todo, toman a irritabilidade dos adolescentes, o portazo, o métome no cuarto, como algo contra eles, non? E moitas veces non é. Moitas veces é unha expresión desta necesidade de intimidade e de individualización, e moitas veces pode ser a expresión dun problema de estado de ánimo, dun problema de ansiedade. En calquera caso, moi posiblemente, casi con 90% de posibilidades, non é nada contra esa persoa coa que convive, non? Entón, eu creo que hai que ter tamén en conta isto de non é persoal. Vale, pase o que pase, moi probablemente non é persoal. Tamén é conveniente ter en conta que a familia é unha influencia moi poderosa, pero non é a única influencia. Moitas veces veñen pais que me din, pero eu que fixen mal? Pois posiblemente nada, porque o teu fillo, por moito que ti o queiras, por moito que ti trates de educalo, vive no mundo e vive na sociedade. E ten máis inputs, aparte dos que ten na casa. Entón, hai cousas que poden ir mal a outros niveis que non son culpa nosa en canto pais. Ou que nos podemos intentar que o noso fillo pense dunha maneira, teña unha serie de valores, pero despois eso é un estímulo, pero hai moitos outros estímulos na sociedade que les van recibir e van decidir cales collen e cales non, pois en función de moitas cousas. Da educación da casa, sí, pero non só. Tamén animaría a non repetir nin con outros adultos, nin moito menos diante deles, este tipo de mensaxes criminalizadoras, non? Creo que este tipo de mensaxes son un problema social. É dicir, creo que estar continuamente falando entre nós do irresponsables que son os adolescentes, que nunca poñen máscara e sempre fan botellón e son os culpables da crise do COVID-19, creo que isto como sociedade é un problema. Entón, eu animaría a intentar non repetir este tipo de mensaxes culpabilizadores, criminalizadores, incluso entre nós. Pero, sobre todo, a non repetilo diante deles. Por dos motivos. Porque é falso e porque é injusto. Vale, estamos cargando sobre unha persona en concreto prexuizos sobre toda unha xeración. Que posiblemente non vayan en absoluto con ele ou con ela, pero que en calquera caso non son realistas. É como o que decía Sócrates no seu momento, non? É o que pensan todas as xeracións da xeración seguinte. Non ten nada que ver con eles como persoas, como individuos. Tamén animaría a non falar mal deles as súas costas. Isto tamén é algo moi frecuente. É dicir, é moi frecuente que os pais e que os adultos rajen, por utilizar unha palabra así un pouco tal, dos seus fillos adolescentes con outros adultos, non? As nais, a salir do instituto, en plan, ai, pois, es que mira, es que está con el pavo, pois la mía non sei que, isto, non? Eu, de verdade, o sea, animaría a intentar non facer este tipo de cousas porque se enteran. E porque iso fai que non nos queran contar nada, porque eu non o contaría. Eu non lle contaría nada a alguén que está falando mal de min por detrás coa nai da miña mellor amiga. E isto facémolo continuamente, e facémolo sin darnos contas de que son personas, de que teñen a súa intimidade, de que teñen o seu dereito á imaxe, non? Porque moitas veces os adultos tamén tratamos aos adolescentes como se ainda foran nenos pequenos en moitos aspectos, non? Por unha banda, esperamos que se comportan como adultos, pero por outra banda, moitas veces seguimos tratándolos como nenos. E como nenos no sentido de non concederlles o mismo respeto que lle concedemos a unha persoa adulta.
E por outra banda, e aquí volvemos ao punto 1, que é o tema de que é un problema social e non individual, non? Eu animo tamén a reclamar dereitos, non? No ensino, na sanidade, na sociedade. Se hai un problema no colexio, reclamar co colexio. Se hai un problema con a lista de espera, cubrir unha reclamación, reclamar máis medios sanitarios, reclamar menos ratio nos institutos, reclamar aquelas condicións, adaptacións curriculares ou adaptacións para os nenos que así o necesiten, cuidadores, psicólogos, psiquiatras, porque realmente non nos temos e moitas veces estes problemas cronifícanse e intensifícanse precisamente por falta de medios. E, por suposto, ante a dúbida, animo a falar co teu médico de cabeceira ou co teu pediatra e reclamar atención especializada se crees que necesita. O sea, non cortarse en decir, mira, derivasme ao psicólogo, derivame ao psiquiatra, porque creo que o necesita. Bueno, nada máis. Deixo-vos aquí o meu usuario de todas as redes sociais por se me queredes buscar, que contesto a todo. Moitas gracias. Quería deixar tamén un tempiño para preguntas. Non sei como vamos. Turno de preguntas, vale? E todas as persoas que estáis aquí que queirades facer algún tipo de pregunta, levantades a man. O que sí que imos combinar as preguntas que xurdan nesta sala tamén coas que poidan entrar de xeito telemático para que as persoas que estén conectadas que poidan intervir sen esperar demasiado pensando que o mellor non se vai ter en conta a súa pregunta, vale? Hai alguén que se anime polo de agora? Vale. Hola, moitas grazas pola charla, encantoume. Chamoume a atención unha das primeiras preguntas que fixeches de que se algúns tiñamos fillos menores de 20 anos e a miña pregunta é esa inmadurez prefrontal que dices tú está claramente delimitada aos 20 anos porque a veces eu teño a impresión de que hai personas de que eso non o maduran hasta máis adiante, o sea que pode ser... Completamente. Eu poñía os 20 anos por poñer unha cifra redonda, pero hai estudos que indican que a madurez cerebral completa estamos falando de mediados da vintena. Claro, isto cada cerebro é diferente, non? Pero posiblemente hasta os 23, 24 anos, eso non estea completo na maior parte dos individuos. E vai haber persoas que maduren antes e persoas que maduren máis tarde. E outra pregunta. Eu ás veces teño tido, eu son docente, teño tido a impresión de que se dá unha trivialización do término bullying. Me explico. Eu teño observado casos, lembro un caso de unha nena que denunciaba os seus compañeiros por bullying, apoiada polos seus pais, porque non a trataban, non querían falar con ela. E a realidade, o que nos percibimos como docentes, despois de investigar, é que a nena o que era unha agresora, que lles pegaba aos compañeros en canto había un desacordo con eles e por iso os compañeros non querían. Pero ese era un exemplo, pero teño visto máis casos nos cuales se denuncia bullying en situacións que te posa a investigar, porque no noso centro, no centro onde eu traballo, sí que nos tomamos desde hai moito tempo eso moi en serio, te posa a investigar eso e tú chegas á conclusión de que non hai bullying. Tamén é certo que nos podemos engañar, porque a fin de contas non somos especialistas, pero tú chegas, pregunto si detectas que se produce unha trivialización do término. A ver, mira, vouche contestar en dúas partes. Claro, eu creo que teño unha visión un pouco sesgada, no sentido de que, claro, o que me chega a min é supergrave. O sea, eu son psiquiatra. Moitas veces xa pasaron antes polo psicólogo, polo orientador do cole e tal. Entón, posiblemente, o que a mí me chega non só son casos de bullying, sino que son os casos máis graves de bullying. Nos que hai agresión física, no que hai acoso por redes, bueno, casos moi graves. Entón, eu en primeira persoa non che podería dicir que detecto iso, porque posiblemente só lo vexo a parte do espectro de maior gravidade, pero sí que é verdade que, por exemplo, eu teño moita familia na docencia, miña nai e miña irmá son docentes, e comentan isto mesmo. Comenta que moitas veces se denuncian casos de bullying que despois realmente non son bullying. Claro, eu entendo que aí sempre hai unha escala de grises. O sea, hai unha parte aí que é perfección, non? Pero iso como calquera outra cuestión que teña que ver co interrelacional, non? O relacional nunca é branco ou negro. Creo que haberá unha pequena proporción no que o bullying sexa moi grave, non?
e aí sí que falamos moitas veces de incluso inducción ao suicidio, esta rapaza de hoxe pola mañán decíame que os seus compañeros mandaban mensaxes dicindo mátate. O sea, o mundo estaría mellor sin ti, mátate, fainos un favor a todos, isto. Entón, quero dicir, aí non hai ninguna dúbida. Posiblemente haxa casos de bullying moito menos graves, sendo igualmente bullying, e despois haberá outros nenos que teñen outros problemas de adaptación ou outras conductas que igual non nos fan ser queridos polo grupo de pares e que, claro, se detectan, se sintan a sí mesmos excluídos, pero eso non quere decir que xa bullying. Aí creo que tamén esa dificultade de alguma maneira separar o grande a palla. Non? Pero sí, creo que o feito de que se fale moito de algo, pois tamén moitas veces leva a que, de alguma maneira, metamos todo no mesmo saco e posiblemente moitas cousas que non nos sexan vayan nese saco tamén. Sí. Creo que hai unha... Sí. Bueno, agradecer a exposición a Iria, Moitas grazas. Que foi moi interesante, bueno, tocaste puntos que a mí me parecen fundamentales. Por exemplo, o do suicidio con relación a que o trastorno mental, claro, habría que definir a que se entende por trastorno mental, porque moitas veces é o que decías ti, é un dolor, un sufrimiento moi intenso que non saben que facer con ele, e, bueno, pois, ao final, pois, acaban suicidándose, pero non ten que haber, cando trastorno mental se entende porque está loco, non? No, claro, a ver... No, sí, eu te entendo, pero quero dicir que tal. Despois, me pareceu moi interesante tamén o feito de que situase esa problemática da adolescencia no contexto social, porque non é un problema individual en xeral, vivimos nunha sociedade enferma, xa de por sí, entón, claro, pois hai adolescentes enfermos. E o que ti dis bueno, da pandemia me encantou, o que plantexaste, e despois as dificultades, hai un problema tamén de falta de conocimiento ou a ver, si me perdona, es que... Nada, non te preocupes. A ver, quero dicir que non hai educación afectiva ni nos adultos ni nos adolescentes. O que nos encontramos é adolescentes con problemas que sí, que van al sergas, o que tú dis de infanto juvenil, pero que claro, é imposible. Eso non é terapia, iso non é calidade asistencial, iso non é nada. Quero dicir, bueno, iso non quere dicir que non leven os adolescentes ao pediatra e a consulta médica, pero hai que, o que ti decías, hai que reclamar, non se pode. E non me quero entender máis, pero incluso cando levas a pedir axuda, o problema é que hai que atender tamén os pais porque non saben como manexar esas situacións. Non é que non queiran, é que non saben. Entón, bueno, se non atendes tamén os pais para darlle pautas, para explicarlle cual é a situación, como poden axudar o seu rapaz ou rapaza, pois tal. E despois, xa termino, botei un poquinho en falta, eso sí, o tema, por exemplo, da violencia de xénero en adolescentes, que as mulleres están sufrindo, as nenas, quero dicir, as nenas e as adolescentes. É un tema tamén moi grave e moi importante, que tamén sería para falar noutro momento. Pero moitas gracias, me encantou. Grazas. Mira, de todo o que acabas de decir, simplemente unha puntualización. Eu cando decía que o problema do suicidio é un problema de saúde mental, de trastornos mentais, referíame a que cerca do 80% das persoas que morren por suicidio teñen un trastorno mental diagnosticado. Un trastorno mental do tipo que sexa. Ás veces é unha depresión. Non? Entón, por eso, claro, trastorno mental non é equivalente a estar tolo. Non? Pero sí que é verdade que na inmensa maioría dos casos hai un trastorno mental detrás, diagnosticado. E moitas veces, nese 20% que queda, pensamos que seguramente haxa un trastorno mental non diagnosticado, non? Que non se detectou. O que me decías da violencia de xénero, mira, pensei moito se incluílo ou non, e ao final non o incluín porque me parece que dá para unha charla aparte, e porque aparte non me gusta identificar violencia de xénero con saúde mental, porque eu creo que a violencia de xénero é un problema legal e de delincuencia, non de saúde mental. É dicir, o agresor non é un enfermo mental, o agresor é un delincuente. Entón, claro, en canto ás víctimas, por eso digo que non o metín, pensei en metelo, non o metín porque creo que daría para algo aparte sobre consecuencias da violencia de xénero en xeral
e, en concreto, na adolescencia e primeira edade adulta. E moitas gracias pola puntualización. Muchas gracias por tu aportación a la salud de nuestros hijos. Yo hablo como padre y con amigos que son padres o madres. Dos preguntiñas. Una, ¿cómo afecta el carácter que tienen nuestros hijos? Claro, mi hija es ansiosa porque es perfeccionista, porque quiere sacar un 10, porque tal, entonces no le vale todo, tal. Pues no, pues mi hijo es un pachorras, ha repetido no sé cuántos años, tal igual, y sin embargo se muerde las uñas y se está quedando calvo, lo que sea, ¿no? Es una preguntita. Y una segunda, ¿qué es primero? Como estoy ansiosa, no duermo, soy incapaz de conciliar el sueño, no descanso. O no descanso porque estoy ansioso, porque tomo estimulantes, café, tal. O sea, ¿qué es primero y cómo llegar a solucionar, cómo podemos ayudar a nuestros hijos en este tema? Gracias. Vale. Mira, a primeira parte, eso era o que decíamos antes tamén do biopsicosocial, non? É dicir, moitas veces o tema do carácter, non? Hai unha parte do carácter que é innato. O sea, hai bebés que son bebés movidos, irritables, choróns, e hai bebés que son tranquilos, pachorrentos, calmados, non? É dicir, hai algo co que nacemos, digamos, non? E despois hai influencias ambientais que modulan o noso carácter. É dicir, medrar nunha familia con alta ansiedade pode facer que eu exprese máis ansiedade. Pero tamén hai xente que, de forma natural, é máis ansiosa. E non hai, igual, pois, na súa casa son todos tranquilísimos e a nena ou o neno, pois, non? Entón, hai unha parte aí que pode ser ambiental e hai unha parte que pode ser innata, non? Entón, moitas veces, pois eso, non? Nos preguntamos, non? Pois, de onde sacou este ou esta ese nervio se en caso todos somos tranquilos? Bueno, pois porque cada cerebro é diferente, cada persoa ten unha constitución diferente, non? Creo que a riqueza tamén é que todos semos diferentes. Eu sempre digo que a natureza, a evolución, quere diferencia. O sea, o que a riqueza está en que cada un sexa diferente, non? Os rasgos de personalidade de por sí non son nin bons nin malos. É dicir, ser perfeccionista non é nin bo nin malo. É bo ou malo dependendo de para qué e dependendo de en que medida. Entón, moitas veces non se trata de ir, por decirlo de alguma maneira, en contra da natureza, non? Sino de intentar, de algún xeito, modular aqueles rasgos de carácter que vemos que lles producen un presuízo aos nosos fillos. O do sono. A ver, evidentemente, tomar estimulantes mal, vale? E sí que é verdade que hai mogollón de adolescentes que toman Born e Red Bull e adiós, o sea, que eu alucino. E iso, por suposto, debería intentar limitarse o máximo posible. Despois, en xeral, vai primeiro a ansiedade e despois o insomnio. É dicir, en xeral, o insomnio está causado pola ansiedade. Pero tamén se dá un fenómeno que é curioso, que é que os adolescentes, de forma natural, por estes procesos de neurodesenvolvemento do que falábamos, tenden a ter o horario de sono un pouco atrasado. É dicir, tenden a quedar a dormir máis tarde e despertar máis tarde pola mañán. Que pasa? O horario académico non permite iso. Entón, moitas veces non é insomnio, é o seu ritmo de sono natural que non está ben adaptado, digamos, ás circunstancias sociais e académicas. Eu, en mí mesma, comprobei no mogollón. Eu, de nena, era super madrugadora e agora de adulta volvo a ser super madrugadora. Eu, en xeral, entrame o sono ás 11 e ás 7 estou como un gorrión. Pero sí que de adolescente, sí que me acataba de que 12 e media, 1, aí era onde me empezaba a dar o sono. Pero claro, ás 7 tiña que estar en pé. Entón, moitas veces confundimos insomnio con ese horario de sono un pouco retrasado, e sí que é verdade que en persoas máis ansiosas é frecuente que se dea o insomnio. Entón, eu animaría a, primeiro, eliminar ou limitar na medida do posible estimulantes. Isto non lles gusta, pero hai que decirlo, a eliminar pantallas unha hora antes de deitarse. Bueno, eu digo o que di a ciencia, se despois en cada casa queredes 2 horas, 2 horas. Comprobadísimo, na miña casa e con os alumnos 2 horas antes. Sí, porque tardas en baixar de revolucións, por decirlo así. Sí. E despois, e son pesadísima con isto, exercicio físico, que nos esquecemos, que non o facemos, que os adultos falta o primeiro que faga deporte de xeito regular, e que os adolescentes eu creo que non somos suficientemente iba a decir estrictos, non é a palabra, non nos animamos o suficiente. Non pode ser que o castigo por facer algo malo, por non estudiar, sexa non vas a adestrar. O exercicio físico ten que ser parte integral da saúde física dos nosos adolescentes. Entón, a unha nena ansiosa, a unha nena perfeccionista, preocupada, eu animaría a facer algunha actividade física a poder ser vigorosa.
Eu sempre recomendo que todo o mundo lle fa moita gracia artes marciais. Buenísimo para a ansiedade, porque ademais educa moito en esperar, en conter, en o aquí e o agora. Hai determinadas disciplinas que para a ansiedade va moi ben. Todo o mundo se tira a tai chi, yoga, tal, e iso vai ben, pero non para todo o mundo. Para moita xente o tai chi e o yoga son aburridos. Entón, se lle vai ben, fantástico. Se lle gusta algo máis movido, un deporte de equipo, baloncesto, básquet, balonmán, fútbol, un arte marcial, que exploren e que se movan. Hola, gracias pola charla. Eu tamén son docente, estou noutro instituto distinto de él. Tamén nos tomamos moi en serio o acoso nas aulas. Eu te quería preguntar se, a ver, estamos notando, ou eu polo menos personalmente estou notando, aínda non comentei con os meus compañeiros, pero bueno, unha cousa que se sabe, que moitas veces o agredido se convirte en agresor 2 ou 3 anos despois. É que estou pensando concretamente nun caso que nos está pasando este ano. Eu te quería preguntar se algunha vez trataches casos de bullying, pero dende o outro lado, dende o agresor que antes foi agredido. Se tiveches algún caso deses, e que se fai nese tema? Porque é moi difícil chegarlle a min agora me preocupaba moito cando empecé con este tema os agredidos, evidentemente, pero ahora me está preocupando máis o tema do agresor, porque aí é onde empeza todo. Se non hai agresor, non hai agresión. Entón, penso que atallamos moito se tratamos de chegarlle ao agresor e por que chegou aí. Quería preguntarte iso, se algunha vez trataches algún caso dende o outro lado, que non trataches a unha persoa que estivese sufrindo bullying, senón a algunha persoa que estivese facendo bullying. E se sacaches algunha conclusión ou... Eu que estou detectando é iso, que son persoas que están botando fora o que recibiron antes. Pode ser por parte dos mesmos compañeiros ou nun caso de negligencia por parte na casa, etcétera, se están vendo cousas destas. Pero é moi difícil detectalo, porque sempre lle botamos a culpa ao agresor e protexemos o agredido, que evidentemente hai que facelo, pero nos esquecemos de que ao mellor o agresor está pasando tan mal como o agredido. Mira, non tiven moitos casos, tiven un par. Claro, co tema dos agresores pasa o mesmo que pasa, como decía antes a compañera, coa violencia de xénero. É raro que sexa o agresor quen acude a consulta, non? Habitualmente acuden as víctimas. O que non quere decir que no agresor non hai sufrimento psíquico. E moitas veces vemos isto, non? Que a violencia enxendra a violencia. Entón, eu por eso sempre animo a non banalizar, non? As actitudes violentas, tanto na casa como no ensino ou... A ver, hai experiencias chulas, non sei se coñecedes as experiencias nórdicas anti-bullying que foron as máis exitosas, non? Que o que fan é intentar desactivar o bullying non actuando sobre o agresor, sino actuando sobre o resto do grupo. Sí, estamos facendo sí. Vale. No sé. Estamos traballando un programa que se desenvolveu en Cataluña por un psicólogo que se chama TEI, que significa Titoría entre iguais, que se trata de que os rapaces de terceiro da ESO, se san titores, teñan un titorando en primeiro da ESO. O que pasa é que a pandemia nos impediu por completo facer o que é o programa. Estamos adestrando os de primeiro da ESO e os de terceiro da ESO, pero non os pudemos juntar. Entón, non fixemos nada, evidentemente. Pero, bueno, estamos polo menos xerando conciencia nos rapaces a base de vídeos, nas titorías. Precisamente unha cousa das que saía, eu este ano non me tocaría dar en terceiro da ESO, pero pedí unha reducción horaria, non estou facendo ese traballo. Pero en primeiro da ESO, ano pasado, fixen, aparecía precisamente este detalle que te estou dicindo, non? De un rapaz que se metía no xardín de infancia, se metía con todo o mundo, e despois sae no vídeo que se meteron con él. Que lle quitaba xoguetes a todos os rapaces e foi porque a él lle quitaran un xoguete de pequeno. E aparece o xoguete nunha caixa, el se acorda e tal. E despois estou vendo na realidade que estamos tendo problemas en terceiro de xente que se mete con outra e escarbas e resulta que te acordas que en primeiro da ESO, que lle diches clase, esa persoa que se está metendo cos demais se metían con ela. Entón, claro, é o que estás dicindo ti, a violencia sende a violencia. Entón, eu penso que habería que tratar a cousa moito máis profundamente do que estamos tratando. Sí. Mira, cos agresores o que funciona, o que debería funcionar, son adestramentos específicos en empatía e en habilidades sociais. Con que nos atopamos moitas veces?
nos atopamos moitas veces con que, non en todos os casos, pero en algúns casos de bullying, o agresor o que está facendo é tamén reproducir ideoloxía da súa familia. É dicir, está escoitando na casa que ese es maricón, ou que el outro es gordo, ou que non sei que. Entón, moitas veces aí te atopas coa barreira dos pais. Porque os pais, os pais evidentemente non animan ao seu fillo a agredir, pero pensan iso. Entón, aí como loitas contra unha educación en valores completamente perversa e distorsionada que eses rapaces están recibindo na súa casa, por moito que te intentes educar en empatía e en habilidades sociais. Non? Entón, claro, o que debería dar resultado é iso, pero claro, coa limitación esta que che digo, porque claro, é o que decíamos antes, eu son unha influencia, o colexio é unha influencia, a familia é outra influencia, e todo isto se combina, non? Non somos influencias, que nos dera, non? Que o que eu fago sexa generalizable e vaya ben a todo o mundo. Pero serían esas dúas cousas, basicamente, empatía e habilidades sociais. Hai algunha pregunta máis? Non sei se en liña hai algo. No. Alguén se anima? Non é unha pregunta, quería agradecer públicamente a Iria por varias cousas. Unha por escribir, outra por escribir en galego, outra por escribir en Nós Diario, outra por escribir o que escribes en Nós Diario, que falas cada semana, cada quinta-feira, quero recordar, non? Cada xoves, sobre saúde mental e sobre tabúes, falas de suicidio, falas de depresións, fala da xente que o pasa moi mal nesta sociedade que só permite o éxito e ser campeón, só se preocupa dos campeóns, normalmente masculino. E gracias porque cando contactei contigo, e non nos coñecíamos de nada, vímonos hoxe por primeira vez hai un momento, pois dixeche que sí, que viñas inmediatamente, e só tivemos que concretar día e hora. E iso creo que é moi importante que se saiba e agradecer porque neste momento social que estamos a vivir, creo que é moi importante que haxa xente como a ti, que se preocupa dos problemas colectivos e que fomente que entre todos nós, entre todas nós, pois nos juntemos para resolver os problemas que nos tocan a todos e todas nós. Non? Eu creo que é un momento moi importante. Quería facer unha reflexión sobre a montaña rusa que dixeche antes. Eu montei por última vez, espero que por derradeira, cando tiña 60 anos, recén xubilado, e porque me convenceu Nico, que quen o coñece ten 7 anos, era imposible decirle que non. E subín. Entón, a experiencia da montaña rusa, a miña derradeira experiencia foi que Nico choraba e eu berraba. Eu berraba dicindo mamá, e mamá non podía estar, porque se non podía estar, se non estaba a miña nai, e Nico choraba de risa. E dicindo que moncho tal. Entón, pois, efectivamente, hai cada momento ten, e aquel momento da montaña rusa foi o derradeiro seguro. Quería agradecervos de novo estar aquí un venres noite, pedir desculpas outra vez, por favor, polo retraso, porque eu doume conta de que non son horas. Dar moitísimas gracias pola acollida, pola iniciativa de traerme. Sempre se está moi ben polo Baixo Miño. Así que moitas grazas.